benvidos a Busan, ou Busan, porque aquí a B e a P a pronuncian indistintamente. Vou empezar a visita con un templo, pero antes un pouco de comida. Un pancake ou tortita coreana de sementes, non sei de que sementes son, pero bueno, seguro que está rico porque está fritido en ben de aceite. Imos alá. Bueno, está recheo de mel e sementes de algún tipo, entre elas sésamo. Estes son os signos, os animais do zodiaco, os 12 animais, e o meu é o dragón. Acabo de miralo. Este templo din que é do século XIV, ainda que esa data está disputada, e está xusto a carón do mar. O malo que hai zonas cortadas, entón non se pode sacar, digamos, unha boa panorámica do templo, pero aínda así está chulo, que hai moitos turistas. É o sitio de toda a viaxe das últimas 2 semanas que máis turistas hai. Xa me dera conta onte pola noite pasando por Busan, que sobre todo hai moitos turistas occidentais. En particular aquí, moitos italianos. Como se pode ver, Busan é un lugar mariñeiro. A pesar de ser a segunda cidade de Corea, tamén hai barcos de pesca, tamén hai nasas, hai faros, por suposto. Non me queda moi claro se agora mesmo son máis turísticos que outra cosa, pero bueno, supoño que non, que aínda se usan. E aquí dixéronme que hai moi bo peixe, que hai que probar a gastronomía local. Estou para comer nun sitio moi auténtico, con unha boa cantidad de señores maiores, e está al lado, literalmente ben usado, porque estou a carón do porto. E vou comer un prato que se chama arroz con peixe cru. Non sei que peixe é, non o pon, pero a ver que tal está. Sopa, veremos de que, supoño que é algo de peixe. Kimchi, como sempre. Arrociño. Outra vez os peixiños que me puxeron en Seúl. E aquí está o peixe cru. E díxome que lle bote salsa picante e que remexa. Díxome por seña. O peixe está moi bo. Está mesturado con un pouco de cogombro, algo que parece algo parecido a leituga. Debe ser col, un pouco de cenoria e algas. A sopa é de algas, definitivamente. E o kimchi está moi bo, pero é bastante forte comparado con outros que comen.
na famosa praia de onde eu que estou de aquí. Hai varias praias en Busan, esta é unha das máis famosas, hai varios hotéis aquí ao lado, vou dar un paseo e logo vou á mellor parte deste día, que é Spa Land, o mellor spa de Corea. Non un spa entendido como noso, é parecido, unha mezcla entre spa noso e onsen xaponés. Creo que ali non vou poder gravar porque aquí En pelotas. na maior parte dos sitios. A auga non está moi fría. Acabo de tocala e está moito menos fría que na Lanzada, por exemplo. Ainda así non me vou bañar. De feito non hai ninguén bañándose. Non debe ser normal. Para sacar as areas do calzado despois da praia teñen pistolas de aire comprimido. Increíble. Bueno, estou en Spa Land. A metade do recinto é En pelotas. entón evidentemente non se pode gravar e agora estou na parte que sí e imos todos vestidos con un pixama, todos iguais, enorme. E hai a parte de ir en pelotas que un tipo baño xaponés hai como diferentes estanques con diferentes temperaturas, hai saunas con diferentes temperaturas e logo hai unha zona onde che fan un tratamento que che fregan con unha toalla que parece unha lixa vanche fregando todo o corpo, dura 20 minutos e nunca tiven a pel tan suave. Doe un pouco do moito que fregan porque eso, se siente como lixa, non sei que tela é, pero é potente. E agora vou ir comer algo, beber algo e vou ir polas diferentes saunas que hai de vestir. Estos sí que son con pixama. A entrada son só entre 12 e 15 euros, depende como a compres, se compras aquí ou non. E logo se paga polos extras, como a frega esa exfoliante ou masaxes ou a comida, págase todo coa mesma chave da túa consigna. É flipante porque hai restaurantes, hai un de ramen instantáneo que podes facer ti mesmo, e hai un restaurante normal no que estou agora, hai cadeiras de masaxes, hai, como decía antes, saunas, hai pozas onde hai peixes onde che comen as peles dos pés, non sei que fan. Creo que ten capacidade para 3000 persoas o sitio este. E todos imos descalzos en pixama, en todas partes, menos no baño hai unhas sandalias. Pero todo o resto descalzos. 4 horas e media no spa. Pagou a pena, estivo moi ben. Se algún día vides a Busan ou a Corea en xeral, podes ir a calquera destes baños coreanos, pero este debe ser o mellor. Este foi unha auténtica pasada e baratísimo.